Dende hoxe xa se pode visitar o Belén de Begonte, un nacemento no que a metade das figuras teñen movimento e que ten a particularidade de que está inspirado no campo galego. Si, pode visitarse durante 2 meses ata finais de xaneiro. O encargado de inauguralo foi o conselleiro de Cultura, José López Campos. Este Belén é unha referencia a nivel galego, por aquí pasan milleiros de persoas, non? E creo que é unha forma máis tamén de poñer en valor o Nadal, de recoñecer tamén a Galicia interior, non? Begonte se convirte nunha das capitales do Nadal galego. Milleiros de persoas visitan o Belén de Begonte, no que as faenas do campo acaparan todas as miradas. O Belén de Begonte naceu en 1972 porque o párroco de Begonte quería poñer o Begonte no mapa. Era un precursor do turismo e da cultura. A iniciativa partiu do xa falecido párroco José Domínguez Guizán, que continuou o seu irmán Xesús coa colaboración de moitos voluntarios que co paso do tempo fixeron medrar esta montaxe. O Belén é o elemento máis singular, máis senlleiro e que nos identifica e o que atrae a milleiros de visitantes ao longo de 50 anos, de máis de 50 anos, que son moitos anos que mantén viva esa tradición. E aquel que ven queda engaiolado, enfeitizado e fai que teña que volver. Está formado por algo máis dun cento de figuras das que a metade teñen movimento e reproducen escenas do campo chairego. Entre as novidades deste ano está esta nora. É un Belén polo que non pasa o tempo. Verdadeiramente é como se desde o ano 1972 hasta agora estuvéramos reflectindo un panorama dunha Galicia rural da que temos que guardar memoria. Unha lembranza que se mantén viva desde hai 54 anos.